podemos decir, pon en la contraseña. No è ocurrido. No, por baixo. No, salió cosa bene. Poi, però, non tempo, quando si muove l'attenzione, e poi il risultato, perché vedo che c'è nessuno con la cosa, e riesce Vi consigliare se lì corretto. secondo me lì, se io lavoro un anno a fare fatto, cosa fai? Manuel, hai que fresar a volver a faltar. Bueno, xa estamos de volta para dar os últimos, non carrozado neste caso, os últimos participantes que quedaban por tomar a saída tras ese pequeno percance que tuvo o dorsal número 10 Ramón Rigueira Fernández da escudería Taboada, esa pequena salida de pista co Carcross que facía que hubiera que deter esta primeira manga oficial. Como digo, xa temos de novo a salida, neste caso ben apuntabas Quique, Adrián Pereira Losada que había tomado a saída, pero que bandeira vermella, por lo tanto retorna a línea de saída para afrontar a súa manga. Así es, Samuel, como ben falamos anteriormente, este ano, igual que nos outros anos, salvo a salvedad que en entrenos se sacan bandeira vermella, tamén tes que volver a repetir a manga. En todas e cada unha das mangas nos que os pilotos se miren afectados por esta circunstancia teñen que volver a tomar a saída para poder marcar un tempo efectivo. Miraremos a ver do que capa tomou de Adrián Pereira, que un dos chamados a pelear aí nese grupo de cabeza, que recordemos temos a César Domínguez con Jacar Cross con un tempo de 1.50, 1.0, Pablo López con un Lavase 1.50, 4.43 e Adrián Picaño en terceira posición 1.50, 7.20. Departíamos un poquinho cos pilotos que están por tomar a salida por esa línea de saída, o que nos comentaban, al final a ser un trazado novo. É verdad que hai agarre, pero co paso de cada vehículo, de cada neste caso participante, lógicamente deixa goma no trazado. Iso que vai facer é que haya máis agarre, vayan mellorando sobre todo esa confianza, non? Porque al final un necesita para atacar e que os tempos saian, necesita esa confianza, non? Sí, ao final é como todo, non? Canta máis goma haxa no trazado, máis confianza van a ganar, polo tanto, máis deprisa van a ir, máis van a baixar os tempos, non? Eu penso que na primeira e segunda oficial de mañán vamos notar unha baixada sustancial dos tempos, tanto en carrozados como non carrozados. Motores a ruxir de novo na línea de saída, como digo, dorsal 9 que vai volver a abrir as hostilidades. Serán 8 os participantes que queden por sair nesta primeira manga, porque hai que decir que neste caso Jacobo Senín, porque retomades ahora a emisión, Jacobo Senín non fai presencia nesta primeira manga ao ter un pequeniño percance na primeira, que o que fai é que vaya ote mellor por sair na segunda das mangas. Si, ao final pudemos facer un pouco de traballo de campo, como se suele decir, parece ser que tuvo un pequeno problema cos inyectores que os iban a cambiar para poder realizar en óptimas condicións a segunda manga. Como digo, retoma saída neste caso Adrián Pereira Losada de o Convento Motorsport, que como afronta esos primeiros metros desos 3 km 300 metros, primeiros metros, Quique, que por certo nos decían que están bastante ben, esa primeira parte, que sobre todo a parte da baixada antes de afrontar a subida, que bastante ben. Sí, a verdad que pode ser quizás que fora unha das zonas que máis reparo, por decirlo así, que tiñan os pilotos, non? Por ter o piso recién asfaltado, pero bueno, a verdad que hai que felicitar a toda a organización e a Xunta de Galicia porque fixeron un traballo espléndido. Así é, trazado fantástico, e felicitar tamén a escudería Taboada porque, bueno, estaba vendo bastantes percances solventados bastante rápido. Temos xa de novo en acción, neste caso número 7, no é outro que Francisco Cebei Gómez da escudería Taboada, que o Jacar Cross toma a línea de saída, e xa tamén en línea de saída o gran favorito na clase 8, o gran favorito entre este Jacar Cross, que non é outro que Alfonso Bentín, Pisco Bentín para todos,
que, como digo, antes tamén falábamos un poquinho con el, coa sonrisa sempre na boca, disfruta fora e dentro do carro. Aí vai, tomando a salida, vai apenas 2 minutos falando con nos tranquilamente e ahora mismo a dar un espectáculo sensacional en esos 3 km 300 metros. A verdad que o que fai Pisco levando un carcross da maneira que o leva, que hai pouca xente que sea capaz de rodar con un carcross ao ritmo que o fai el, non? Volvemos a repetir o que dixemos antes, son vehículos que están pensados por e para correr en terra, levan suspensión, digamos que adaptada un pouco ao asfalto, pero é de terra, rodas de terra, e ao final hai que ser moi valiente para ir a velocidade que vai Pisco. Home, referencia, claro está, nesa categoría, nesa clase 8, referencia 100%, o da Pisco Ventín, co espectáculo garantizado, que ao final, como digo, esa xente que está ao largo e tendido esos 13 km 300 metros para disfrutar col carcross, como nos decía, cada un cos seus sustos, porque aí íbamos falando un pouco cos pilotos dos carcross e todo o mundo decía que, bueno, o que máis e o que menos tuvo os seus sustiños. Xa temos a moito deles xa con tempo na línea de saída nesa clase 8, a falta de que neste caso os 3 últimos pilotos por tomar a saída perdón, para que demos por rematada esta primeira manga oficial. Temos xa a Adrián Pereira en meta con un tempo moi bo, o piloto de la base, como decíamos, que é un dos chamados a pelear polos puestos de cabeza desta clase 8, acaba de facer un tempo de 1:47.285. Temos tamén a Fran Cebei en meta con un tempo de 1:50.586. E de seguido tenemos o tempo de Pisco. Tempo de referencia, verdad, Quique? Como digo, o tempo... Así é, non? Unha vez máis, unha manga máis, vemos que o que falamos anteriormente, non, Samuel? Vanse vender moi caras as posicións que veñen por detrás de Pisco, pero, bueno, vemos que xa marca unha diferencia bastante sustancial, non? Un tempo de 1:42.789. Tremendo, Sabes, unha sonrisa sola, verdad que tempazo para Pisco Ventín, que ten claras cousas, analiza perfectamente o trazado e depois con esa condición espectacular foi capaz de levar ese carcross, ese tempo, a verdad que moita igualdade, pero chega el, saca o rodillo a flexionadora, tempo fantástico para el, bueno, o claro favorito, se non pasa nada extraño, facerse coa victoria nesa clase dentro dos carcross. Xa esperando a saída de esos últimos participantes, de eses Forwing, tanto de Jesús como de Yelko, a Radical de Manuel Rey e a Osella de Abraham Vázquez, que serán os que cerren esta primeira manga oficial. Así é, Samuel. Entendo que en estes momentos están limpando un poquinho todo, comprobando e verificando que está todo perfecto, que ningún dos participantes da clase 8 haya ensuciado nada o trazado. En breves instantes, como falamos, saldrán xa os últimos 4 participantes, porque recordemos que nesta primeira manga oficial non tomará salida Jacobo Senín. Bueno, veremos a ver do que son capaces estes 4 pilotos, non? Falábamos tamén, Samuel, por facer un impasse neste tempo que temos así morto, digamos, con Roberto Guerrero, non? Que é un dos fabricantes destes Forwing RS23 e Forwing TC5F, que, bueno, unha persona que leva moitos anos na montaña tamén, de vez en cuando ainda se anima a facer unha carreira, fan todo en Cortegada. A verdade que é un espectáculo ver todos os traballos que fan, sobre todo aerodinámicamente, non? Para tratar de mellorar cada pequeno detalle para facer estes coches cada vez máis competitivos. Sí, porque al final, bueno, hai que ver como evoluciona todo en tan pouco tempo, non? Al final ti que eres un asiduo da montaña, un seguidor, parece que cando falas de Nonito Gómez, de Varela, de todos estes que temos na cabeza, non? Dos que marcaron un pouco a tendencia na montaña galega, miras os que o que levaban eles nas mans e o que hai agora,
e botamos máis a cabeza. Sí, a verdade é que tanto aerodinámicamente como temas de electrónica e demais é unha barbaridade, non? A diferencia que hai, pero bueno, sí que é verdade que esa foi unha época moi bonita, ver as luchas que tiña Nonito con Cristóbal e demais, que por certo, no 2006, a última vez que se fixo a subida a Taboada nese impasse que tuvo 17 anos sin facerse, que volvía no 2023. Foi precisamente Cristóbal Serantes o que conseguiu levarse o gato a auga, non? Nesa última subida a Taboada no 2006. Digamos que, aínda que hoxe te gozamos dun día espléndido aquí en Taboada, na provincia de Lugo, xa choveu, como digo outro, xa choveu para chegar aquí, como digo, ese impasse de 17 anos que a escudería Taboada era capaz de por o mono de traballo, decir que hai que sacar para diante de novo a subida. Sacábano desde 2023, 2024, 2025 e xa estamos no 2026. Vamos xa cos últimos dos participantes, neste caso pois traseríase de Jesús López Fernández co Forwing RS23, que en breve vai tomar a saída. Jesús López, que seguramente, bueno, os espectadores máis asiduos da montaña sonará o nome, non? Porque era un dos pilotos máis espectaculares que corría con un tal Volkswagen Lotus. Sonache, non? Ese coche na casa, non? Algo sonache. Non era un Lotus, pero bueno, era un Horizon, sí. A verdade que, bueno, tuvemos a sorte de poder ter na casa, bueno, unha unidade que foi oficial no ano 81, foi campeona de España nada máis e nada menos que Antonio Zanini o volante. Bueno, iso é un detalle a apuntar que a verdade que é moi bonito. Efectivamente, como un museo, cando xa tomaba partida tamén, como digo, Yelko Álvarez da escudería Taboadela, con ese Forwing TC 5F, que a verdade que, como digo, notase nese empuxe xa inicial. Saída tamén para Manuel Rey, de Manuel Rey Álvarez Escudería, con Radical SR3, a verdad que cunha planta tamén fantástica, mirábolo antes no parque cerrado, sacaba todo moita xente sacándolle fotos, porque é unha unidade que a verdad que xa entra polos ollos. Sí, chama atención sobre todo os faros que ten na parte traseira, non? Porque é un vehículo que, se non estou equivocado, se usaba en circuitos que usaban nas 24 horas de Le Mans incluso, bueno, é bastante llamativo que todavía conserve eses detalles, non? Saída espectacular tamén para o último dos participantes nesta primeira manga, para Abraham Vázquez, ourensano de Celanova Motor, coa Osella JRB, que a verdad que é espectacular como saía, de lado totalmente, engranando esas marchas nestes primeiros metros. Como digo, damos finalizada esta primeira manga oficial. Quédanos a última do día, a segunda manga oficial. Vamos a ir agora cos tempos dos non carrozados, que é o que nos quedan por repasar, que tiñamos ese impasse do dorsal número 10 de Ramón Rigueira, que é o que sufría ese percance nesta pasada. Como digo, damos por finalizada a primeira manga oficial, repasamos tempos e... Bueno, antes de dar por finalizada, dicen que temos algún percance, vamos a confirmalo. Antes de dar por finalizada esta primeira manga, vamos a ver se pasou algo. Temos... ¿Quién fue, Abraham? ¿Quién fue? Temos tempo de Jesús López. Vamos a ir vendo os tempos que nos chegan a meta. Cun tempo de un 37.6. Está a organización ahora mismo traballando arreo para ver se si hubo algún percance. Seguimos esperando o tempo de Yelko Álvarez, dorsal número 4, que é o siguiente en chegar a meta. Temos xa tempo de Manu Rey co Radical SR3 con un 49.263, e polo tanto quedaríanos por chegar a meta Abraham Vázquez, que veremos do que é capaz o rápido piloto da Osella, non? Que vamos a confirmar se Abraham tuvo algún percance ou non, ou podemos xa confirmar a súa presencia na meta. En canto haya noticias xa o vamos a confirmar.
Pues Abraham no llegó. Hubo un pequeño percance con Abraham que salió. ¿Bien? ¿Todo bien? ¿Sí? Llegó Abraham a meta. ¿Todo bien? Salen otros dos y El 1 no sale en esta manga. 2 y el 3, no. ¿Cuál vamos a hacer? Entonces el que tuvo el percance, el 4. 2 y 3. Vale, xa temos unha información nova e o que tería o percance se trataríase de Yelko Álvarez da escudería Taboadela, sería o que tería o percance, polo tanto é moi probable que tanto neste caso Manuel Rey como Abraham Vázquez pues volvan a baixar para facer a súa manga. O solo vale, pues entonces efectivamente o 3 chegaría, entonces sería Abraham Vázquez o que sería o que ten que repetir esta primeira manga. Sí, embrague. Roto hasta la meta. Vale, El 3, el 2, detrás del parado. vale, entonces vamos a ver se confirmamos ben, porque chéganos un poquinho esa información a contagotas. O que sí que temos confirmado é que Yelko Álvarez, neste caso a escudería Tabadela, pois tiña problemas de embrague, polo tanto tiña que completar o trazado pois a baixa velocidade, co que neste caso Manuel Rey e Abraham Vázquez encontraríase con el no trazado. É moi probable que os dous teñan que baixar para volver a facer a primeira manga oficial, a tratarse unha manga oficial e contar os tempos, lógicamente. Pois vamos a ver se tanto Manuel Rey como Abraham Vázquez o de Celanova Motor baixan e acometen o que é esta primeira manga oficial. Vamos a recadar esta información e nada, xa non vamos nin a desconectar porque esperemos que o máis rápido posible, en canto o dorsal 4 xa este na meta e non entorpezca o trazado, pois telo con nos, ter de novo aquí a Manuel e a Abraham para que fagan a súa respectiva subida de novo. Por lo tanto, nada, un impasse de menos de, vamos a decir, 5 minutiños ou menos, esperemos que sea menos, para facer e completar esta primeira manga oficial. Un poco porque si no... Ya no me sabe decir que es entre el impasse ahora.
No, sicuramente. Está todo limpio, la carretera ahora. Hace él, damos los tiempos y el día. A ver, está bien. Ahora sí. Sí. Ahora que sí, sube doble. Doble cero otra vez. Pues hay que darle para adelante a la carta. Quedamos, vale. Espera, joder, sube esto. Bueno, retomamos, Temos a Abraham que vai facer a súa manga ahora mismo. Saída para o Celanova Motor, como decíamos, que tiña que voltar a línea de saída para facer esta primeira manga de oficial, como digo, o de Celanova Motor que se viraba polo percance neste caso de Jelko Álvarez co seu embrague na súa forwing. O piloto Euroensan Abraham encontraba, tiña que facer de novo a saída que xa fixo nestes intres, polo tanto a espera do seu tempo para dar esta vez sí por finalizada rematar esta primeira manga oficial. Yo creo que xa ven 2 horas que son con premura, pouco a pouco ir baixando de novo todos para afrontar o que será a súa segunda manga oficial, a última do día. Non sei como pode afectar Quique. Bueno, saliu concentrado, ten que baixar el solo aparte ahora de novo, facer a subida el solo, lógicamente, pero este impar, non? Que chegar arriba, baixar el solo, volver a subir. Ao final iso está claro que os pilotos pode ser que te afecta ahora la concentración, non? Tú subes concentrado, dando mellor para facer o mellor tempo e, bueno, toparte con cousas das carreiras que poden pasar, voltar a salir, pois, hombre, creo que está sobradamente capacitado para cando volta a salir igualmente concentrado, e veremos se é capaz durante o fin de semana Abraham de baixar o tempo que, digamos, ten Jorge Fernández coas barquetas ECMs con motor de moto en un 33.775, e veremos
si Abraham quende ao largo do fin de semana darlle caza, non? Vemos que xa temos o tempo de Abraham é 1:34.496, colócase a menos dun segundo do récord, digamos, de Barquetas ECMs con motor de moto, e veremos no que queda de fin de semana se quende de baixar ese récord de Jorge Fernández Vilarchao. Pois a verdad que moito mérito para o piloto Euroensan, para Abraham, porque como decíamos, mantendo a concentración ahora para facer esta primeira manga oficial con un gran tempo, creo eu, polo tanto, pois como digo, bo tempo para el. Se te parece, moi rapidamente aquí que vamos a facer da categoría 8 dos Carcross, dos non carrozados, a clasificación xeral desta primeira manga, e xa damos por finalizado esta primeira manga. Por lo tanto, vamos a repasar esa clase 8 dos Carcross, que hasta o momento nesta primeira manga oficial temos os seguintes tempos. Damos os 5 primeiros, se te parece, Samuel. Moi ben. Lidera Alfonso Bentín Gil, Pisco Bentín para todos, con un tempo de 1:42.789, seguido de Adrián Pereira Losada con un tempo de 1:47.285. Terceiro sería César Domínguez con un tempo de 1:50.110, seguido de Pablo López Padín con 1:50.443. En quinta posición, Fran Cebei con un tempo de 1:50.586. Moi ben, esa na xeral total de non carrozados. Vamos a ver se temos ahora eses tempos. Lidera Abraham Vázquez con un tempo de 1:34.496, seguido de Manuel Rey con 1:49.263. Na xeral da subida lidera ahora mismo Abraham Vázquez con un tempo de 1:34.496, seguido de Jesús López co Forwin SR23 con un tempo de 1:37.642. En terceira posición o primer carrozado Jorge Pérez Alonso, estrenando Porsche 992 GT3 Cup con un tempo de 1:41.678, e moi pegado a tan solo un segundo de Jorge xa o primer clasificado da clase 8, Alfonso Bentín Gil alias Pisco, con un tempo de 1:42.789. Bueno, pues son os nombres de referencia que temos nesta 13ª subida tabuada, nesta primeira manga oficial. Vamos a cargar un poquinho pilas, coller un poquinho de forzas, que todos os vehículos participantes xa vayan baixando e porse nesta línea de saída para afrontar o que é a segunda manga oficial, a última manga oficial do día. Como digo, facemos un pequeno receso, enseguida estamos aquí para esta segunda manga oficial.